Aman! Aman! A merenda. Ay! Selfie. Vaya, oxalá deixe de chover. A choiva é unha lata, Why? Por que, rapaces? porque cando chove non podemos xogar no prado. Ai, E os meus patíns esvaran moito máis. Védelo. A choiva é estupenda, rapaces. É genial. Por que se nos molla e non nos deixa xogar a gusto? Porque a terra, o prado, a erva, as árbores precisan auga. Water. Para crecer e crecer e a choiva dalla. Ademais, despois da choiva suceden cousas maravillosas. Pois está deixando de chover e non vexo que pase nada. Agora o veredes. Oh, pois sí, parece que parou. Eu non vexo nada, Fante. Nin eu. Que é iso tan maravilloso que pasa cando deixa de chover? Non sexades tan impacientes, falta pouco. Anda, Fante, danos unha pista. Mirade alí. Vaia, que bonito! É precioso. Pero que é? It's a rainbow. Chámase Arco da Vella. Como? Arco que? Arco da Vella, Tutu, Arco da Vella. Ás veces, cando termina de chover, no horizonte aparece ese arco multicolor tan bonito que se chama Arco da Vella, the Rainbow. A onde vas, Tutu? Vou tocar o arco da vella, vides? Pero igual é perigoso, Tutu, non sei, a min dame un pouco medo. Algo tan bonito non pode ser perigoso, Rafa. Non, Rafa, non é perigoso. It isn't dangerous at all. Veña, vamos. Mira o lonxe que estamos do outeiro de Fante e o pouco que nos achegamos ao arco da vella. Quizáis temos que camiñar un pouco máis, non? Ten razón, vamos! Non o entendo. Xa nin se ve o outeiro de Fante e o arco da vella segue tan lonxe como antes. Pois é verdade, así nunca o imos acadar. Ai, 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 é que os arcos da vella son moi tímidos. They are very shy e gústalles agocharse. Por iso, canto máis crees que te achegas a el, máis se afasta, ata que, pum, de repente desaparecen. They vanish. Oh, entón non imos poder tocalo. Temo que non, Tutu. Vaia, eu quería patinar sobre o arco da vella. Pero mentres o vexamos, poderemos gozar do precioso que é e das súas bonitas cores. Oh, it's beautiful colors. Sabedes cales son as cores do arco da vella? A primeira cor é o vermello. Red. Podedesme dicir algo que teña a cor vermella? The red color? O teu lazo, Fante, o teu lazo é vermello. Moi ben, Rafa, that's right. A seguinte cor é o laranxa. Orange. Que se vos ocorre que sexe a laranxa? Iso é fácil, eu son laranxa. Moi ben, Tutu. As seguintes cores son o amarelo, yellow, o verde, green, e o azul, blue. Amarelo como o sol Verde como o prado. e azul como o ceo. Moi ben, rapaces. É a que non sabedes cales son as súas últimas cores. É o anil, índigo, e o violeta, violet. Algo anil ou algo violeta? Algunha suxestión? Mirade ben. Xa sei, as túas orellas. Ah, efectivamente, my ears. Ese anaco da miña orella é de cor anil. E este tamén. Cuidado, nenos, que doe. Ei! Está marchando. O arco da Vella está marchando. Que pasou? Por que desapareceu? Xa vos dixen que o arco da Vella era moi tímido e lle gustaba xogar ás agachadas, hide and seek. Por iso desapareceu. Arco da Vella, volve! Arco da Vella! Arco da Vella! Arco da Vella! Pero que facedes, rapaces? Chamalo, igual así volve saír. Era tan bonito. E volverá a facelo. Pero para iso ten que volver a algo maravilloso. Sabedes que? A choiva! Ben, parece que non vai chover. Coa gana que tiña eu de ver o arco da Vella. Por certo, Fante, viches a Tutu? Non, nin idea. Que lata! Oxalá chovese. Ai! Tutu! Pero non querías choiva. Xa verás cando te pille.